Hola, benvidas, benvidos a esta nova incursión no mundo do Twitch. Cada día un pouquichiño máis currado o tema este. Dentro do cun pode, claro. Dixen que vos ia contar o que me pasou cun pastor alemán. Como podes ver aquí, no proyector que teño aquí montado na habita, vou baixar aquí, se vedes aí, vale, ese de aí non sei se o chegades a ver, pero podemos lle facer algo de zoom incluso. Vale, é o muiño do cubo. Está en Neda, vale? O muiño do cubo que está en Neda, pois é un muiño que está na rúa, que aí lle chama Aldea Balbís. Google non ten nin idea de toponimia, pero chámase Rúa Balbís, vale? Está en Neda e é donde eu me criei, donde eu crecín de neno. Un bon amigo da infancia, vale? Pois estábamos xogando por fora e tal, non sei que, e tiña nesta zona daqui, vale? Nesta zona onde se agranda o rato. Chamanlle o muiño do cubo porque é o muiño co cubo máis grande de todo o río Belelle, vale? O río Belelle é este que vai por aquí. Non sei se apreciades o punteiro do rato. E dende aló arriba, vale? Dende ten un cubo de aproximadamente 800 metros, vale? E nos no verán, sí que é verdade que viñamos aquí e nadábamos no cubo, porque o muiño xa non era útil, xa non se usaba. Vou vos ensinar para que teñades unha composición de lugar, vale? Este é o muiño do cubo e esta é a casa onde me criei eu. Imos ir dende a miña casa, como se fora o xogo este de buscar o lugar. Ben, pois agora estamos mirando cara a Avenida Alxeciras, vale? Que é esa de aí. Ese de aí é a casa de meus pais, vale? Onde crecín eu de pequeno. Todo este camiño estaba en gravilla. Estaba asfaltado con zahorra e gravilla, vale? E entrando por esta estreitez da estrada, da rúa, vale? Chegábamos ao muiño do cubo, que era este de aquí. Tiña dúas vivendas. Unha vivenda era ao lado da lá e outra vivenda era á dereita da porta, vale? Pois resulta que ali fun con Manuel, que era o fillo mediano dos donos da casa, vale? Díxome, ven que vamos ver os patos e tal. E fomos por esta porta daqui, que agora é metálica, pero entón era de madeira. Cando íamos entrar por aquí, vale, eles tiñan un can, un pastor alemán, que se chamaba Lenín, con acento na I. Pero todos sabemos de onde viña ese Lenín. Había as laicas, e que máis nomes se vos ocorren? Poñedeme aquí no chat, ou aquí no chat, poñedeme cantos máis nomes. Trotsky, aí está Trotsky, que non me saía. Que tiña un can que se chamaba Lenín, o pobre, pues, era non era malo, pero sempre... A ver, o can sempre ladraba, vale? Por debaixo... Teríamos que preguntarlle a miña mai, que ela sí que o sabe ben, porque eu tiña 4 pa 5, ou 4... Eu penso que tiña 4. E Manuel tiña 3. Ou Manuel andaba rondando os 3,5 e eu tiña 4,5. Non me acordo se foi por un santo meu ou foi... Penso que foi en verán. Porque eu levaba unha camiseta, que dixo é do pouco que me acordo, unha camiseta cun veleiro. Vale, unha camiseta, hoxe levo esta camisetaza, que a podedes comprar na miña tenda de la tostadora. Do pouco que me lembro é que eu levaba unha camiseta que tiña un veleiro, vale, un veleiro, o típico veleiro con dúas velas triangulares e un pau, e aí blanca e co veleiro e tal, ui, dinlle zoom aí. Nos entramos por aquí, vale, e aquí había un cuberto. O can chegaba á porta, entón díxome Manuel, ven que vamos ver os patos e tal. E fomos ver os parrulos ali, e eu entrei
agarradiño, imaginadevos, un cativo de 3 anos e medio e un cativo de 4 anos e medio. Eu levo un ano, Manuel, son un ano maior. Como que se agarra así, ¿no? Eu entrei agarrado á camiseta de Manuel. E, claro, Manuel pasou, era o seu can. Non lle fixo nada. Pero dicídeme que pensou ou que entendeu o can cando eu entrei, botouseme enriba, botoume as dúas patas aquí no peito e traboume na cara. Por iso son tan guapo ahora. 4 anos estamos falando, eh? E, joder, eu no momento, tío, eu mexeime de medo. Vos sabedes o que é ver un can que é grande como a ti, ou máis, porque un pastor alemán adulto, macho, é máis grande de pé que un neno de 4 anos. De feito, o can sentoume no chan. Vale, púxome as patas no peito e sentoume no chan. E traboume na cara. Claro, eu, sabedes destas veces que vos facedes moito dano, que vos facedes moito dano nunha... normalmente adoita pasar nas pernas, cando dades aí no oso, por debaixo do xeonllo, que queda un rato que non sanga, que non sae sangue, que queda o corte, pero non sae sangue, non? Pois debeu de pasar iso, porque, claro, Manuel, un neno de 3 anos e medio, volvo a dicir, colleu unha vara, pegoulle unha vareada ao can, dixolle, Lenín, pasa pala caseta, e botou non pa caseta, e o Lenín meteuse dentro da caseta e carretera. E colleume da má e levoume unha galería que cruzaba, a galería cruzaba xusto onde está o globiño vermello, vale? A galería era aquí, vale? Nesta zona, era nesa zona e pasaba por riba do cubo a outra vivenda que era onde vivían eles antes. Agora viven no lado da estrada, no lado da pista azul esta que se ve aquí, pero antes vivían no lado da lá. Cruzoume palí e berrando pola súa nai, claro. Mamá, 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 ven que Lenín le mordió a Fran. Chamou pola nai, e de repente, claro, Manuel non iba mirando pa min. De repente xirouse e dicídeme o que veu, que botouse a berrar e a chorar e saiu correndo a buscar a súa nai, non? Eu non notaba nada, non... Por sorte, non adoitamos lembrar, cando nos pasan estas cousas, nunca adoitamos lembrar a dor, grazas a Deus. Porque se lembráramos a dor de todo o que nos pasa, Dios mío. Chegou Aida, a mai de Manuel, e botou as mas a cabeza. Ai, Dios mío, Franchiño, vámonos. E agarroume e levoume da má e fomos camiñando, vale, ata a casa de meus pais. Xa vistes que non era moito. Eu saindo garaxe con Aida, non había coches... Non estaba tan ben asfaltado, era tal, e fomonos indo, vale? Fomonos indo. Aí está a neta de Aida. Fomonos indo pa casa de meus pais. E lembro que eu ia vendo, vale? Eu miraba cara abaixo, e ia vendo aquí, un triángulo de sangue, vale? Enteiro, grande, vale? E cando chegamos á casa de meus pais, que estaba máis ou menos onde vos dixen antes, claro, xa vos dixen, esta era a casa de meus pais, aquí diante, aparcado, estaba o 4L de... un 4L que tiña miña tía. Entón, claro, chegou Aida conmigo á porta, e miña mai cando me veu, a primeira reacción que tivo foi coller unha toalla, envolverme a cara nunha toalla, chamar por miña tía, que era a que tiña o 4L, e dicir, llevámonos para a residencia. E fomonos para a residencia. No arquitecto Marcide, que como lle chamamos, en Ferrol, si vos din en Ferrol de ir á residencia, estamos dicindo de ir ao hospital, o arquitecto Marcide, vale? Ainda que lle cambien o nome mil veces, eu penso que vai seguir sendo a residencia sempre. A miña mãe ofreceron yo chegar ali, poñerme anestesia ou non poñerme. Daquela había un detalle que se te cosían con anestesia, ao parecer a agulla e o fío eran moito máis anchos, entón quedaba moita máis marca. Entón miña nai sacrificou a miña dor daquela porque non me quedara tanta marca, cousa que eu lle agradezo, non ter un costurón aí e ter unha costuriña que apenas se ve, non sei se o vedes, é aí.
esa sombra que se ve aí, vale, imaginadevos unha cara, unha cuarta parte do que é esta agora, pois a costura era isto, vale? Collía toda a zona de baixo do ollo, despois aquí, que se ve aquí, vedes esa marquiña de aí, aquí contra o nariz, e colleu algo aquí debaixo tamén. De feito, se vos fixades, o meu bigote é asimétrico por iso. Porque aquí, é que isto é moi raro, porque eu vexo ao revés, pero o bigote aquí se vedes non cerra. Pero bueno, chorou ali a jarrada a min, a jarrou mamá e dixo, tú agárrate aquí, neniño, non tal. Miña mai é castelán falante, cada vez que cite a miña nai, vou na citar en castelán. E coseronme. Pois, cando chegamos de volta, vale, imaginadevos, cativo 5 anos, traumazo, ven un can e trabache. Chegamos á casa e Nati, que era unha amiga de miña mai, meus pais vivían aquí, vale? Aquí nesta casa de aquí. De feito, este coche é do meu pai. E Nati vivía ali, naquel piso, nese piso dai arriba, vale? Pois, cale a sorpresa de miña nai, cando chega conmigo da residencia cos puntos recén postos, e ve a Nati cun can na má, pa darmo. E dixolle, pa que les pierda el miedo, e regaloume a Toby. Por que era Toby? Porque non sei se algúns collestes os Zipi e Zape, pero nos cómics de Zipi e Zape, o can que salía nos cómics de Zipi e Zape, que había unha historieta dun can, pois era Toby. Tiña o rabo así torto. Bueno, pois regaláronme, agasallaronme a Toby. De todos os xeitos, eu seguinlle tendo moito, moito respeto aos cas. De feito, ainda yo teño. E sobre todo, os pastores alemáns. Non me quedou moita tranquilidade con eses animales. Do tempo posterior a esta trabada, faime gracia, porque todas as fotos que teño en comunións, en historias destas, estou deste lado, vale? Estou sempre deste lado porque o can traboume. Agora, dadevos conta que esta é unha cara adulta e era unha cara dun neno de 4 anos, que foi tamén bon iso. O ser tan pequeno, pois as cicatrices son moito máis pequenas, non? Pero teño unha cicatriz aquí, abreume aquí o labio, colleume parte deste tamén e debaixo do ollo descolgoume. Todo o pómulo estaba descolgado. Un pouco desagradable de contar, pero quero chegar a un sitio con isto, vale? Como non lle vai coller medo un neno de 5 anos, aínda non, aos cas, despois de que lle pase isto con os cas? Pero lembrade que teño dúas cadelas na casa. Teño a Lina e agora teño a Pepa. E a onde quero chegar con todo isto? A que moitas veces os medos son irracionais, non se razonan, vale? Cando ti lle colles medo a algo, non intentas racionalizalo, vale? Teslle medo e teslle medo. E hai dous xeitos de proceder, vale? Contra ese medo. Podes seguir metido en que lle tes medo a algo e seguirte dicindo a ti mesmo que lle tes medo a esa cousa, ou podes enfrentarte a eses medos. Entón, eu neste caso, pois, quizáis un pouquiño imbuído por miña nai e quizáis un pouquiño axudado por Nati e tamén do que eu fun sobrepoñéndome, no? Pois acabei por enfrentarme ao medo, no? Ata o punto de que eu nadaba, dende os 10 anos nadei no clube no Náutico Narón e lembro que con 16 para 17 anos meu pai deixábame, de paso que iba a traballar, deixábame na Ponte das Pías ao lado do polígono da Gándara. E eu ia camiñando dende a Ponte das Pías ata o pabellón de Narón, que había como unha cousa de quilómetro e medio, 2 kilómetros, vale? E dunha das veces eu estaba ali agardando diante da piscina, que abría ás 8 da mañá, os sábados, e eran, poñedelle que eran as 7:15, 7:20, porque meu pai iba moi cedo para traballar. E non me podía levar de outra maneira, e eu penso que tiña 16, 15 ou 16, porque a partir dos 16 xa empecé a ir na bici. Estaba eu ali agardando, 7:15 da mañá, e apareceu un can, pero un can grande,
un pastor destos. E claro, veume ali, imaginadevos, pois todo un aparcamento, o sea, todo un estacionamento dun pabillón, pois o can pasaba por un lado do estacionamento e eu estaba ao lado do pabillón, no? E o can quedouse mirando pa min, e ese día foi a prova de lume, porque eu podía facer dúas cousas, tentar esconderme ou tentar escapar, ou unha vez que o can arrancou cara a min, porque o can empezou a camiñar, o paso que viña, non corría nin nada, pero viña camiñando cara a min. Entón, chegou un momento que eu decidín camiñar cara a él. E entón o can, cando me veu camiñando cara a él, parouse. E unha vez que se parou, eu xa empecé a camiñar, a trotar, no? Cara o can, dixen eu, se parou é que duda, pois non hai que dudar. E seguín camiñando para él, se o can lle dá por vir para min, fai un estropicio, porque eu estaba no medio do aparcamento xa. Pero non veu. E ese día foi o día que decidín, pois mira, pois hai que plantarlle un pouquiño de cara aos medos e non escudarse neles, vale? E así chegamos a ter, pois, a Dylan primeiro, que foi un can moi gracioso que tiñamos na lobeira, acollido, un can negro, moi moi gracioso, Dylan, era un alma libre, dormía fora e el era feliz fora e embarrándose e meténdose na merda. Despois tivemos dous gatos, Félix e 13, e posteriormente xa veu Lina pa a casa, e despois Pepa. Ahora están Lina e Pepa. E esa é a miña historia cun pastor alemán con nome ruso, de nome Lenin. Entón, agardo que vos molase esta historia, porque, a ver, é a miña vida, tampouco é. Non lle estou poñendo nin sacando, vale? É algo que me pasou e que sí que é certo que son cousas que marcan a un, vale? Eu penso que todos estes rollos que te pasan... Miña avoa sempre dicía, miña avoa pura, a mai de miña mai, sempre dicía, todo pasa por algo. E mira, pois, non sei, quizáis por esta razón de que Lenin me trabou cando eu tiña 4 ou 5 anos e habendo como hai nenos no noso entorno, nós non temos nenos, pero sí que temos sobrinhos, afillada, etc., pois decidín perder todo o tempo que perdín con Lina educándoa e facéndoa moi moi alumiñenta e moi tranquila, vale? Non creando un can inestable e un can con medo que ao final, tarde ou temprano, lle iba a facer dano a alguén. Si chegache hasta aquí, eres lobeirista pro, faimo saber polas miñas redes ou por donde seña que che dou 300 lobeuros pa ti. Vémonos noutra e apertas.